E a túa relación ca... Son Miguel Ángel García Fariñas e son sobriño da difunta. Bueno, contanos que sabedes do que pasou aquí, que información Pois que tedes. el estaba bebido e non sabemos xusto o que pasou, pero deberon discutir e apuñaloume. É a primeira vez que sucede, quero dicir, unha vez antes tuveran algún problema con eso, sabedes algo? No, de armas non, de ao mellor poñerse agresivo porque era unha persona que era alcohólica. E claro, pois algunha discusión había. Ahora que se chegara a tanto, Ela nunca quiso denunciar, ni... no. Bueno, contanos simplemente como estades neste momento. Pois a familia, como podedes imaginar, está totalmente consternada e naide espera isto. Velo sempre na televisión, pero nunca naide espera que isto poda chegar a pasarche tan directamente e, claro, pois agora estamos o de que a ver se podemos haber feito algo, estamos aí co cargo ese de conciencia. Vale, e agora que vai pasar? Ela van a traer para aquí, enterrarna aquí? Sí, porque levaron a Ourense a facer a autopsia e creo que van a traer xa a mediodía ou por aí, irá para o tanatorio da Rúa. E a parte das dúas, pois hai un pleno extraordinario do Concello tamén que van a declarar 3 días de luto oficial e así estamos. Sabedes cando vai a ser o funeral? Non sei, agora cando baixemos xa falaremos co da funeraria, me asegura que sea mañá, pero por agora ainda non vos podo dicir nada. Bueno, eles levaban, dixeronos desde a pandemia, máis ou menos. Sí, desde a pandemia, cando foi a pandemia viñeron para aquí. Xa estaban xubilados. Sí, sí. Bueno, eu non teño nada máis que contar. Eu quería preguntar, ten solo un fillo, creo, non? Sí, ten un fillo. Pero reside en Madrid. Sí, el está en Madrid, el veu anteriormente. Xa está aquí. Bueno, xa está, moitas gracias.